Oiches, Alberte, comeza a quinta tempada do Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo, hoxe nun lugar que non sei describirche. Onde estamos, Alberte? Onde estamos? Estou me poniendo nervioso. Estou me Non ver. poniendo nervioso. Como manter a serenidade cando o noso podcast viaxa por primeira vez a Galicia? Moi ben. Aplauso. Veña. Xa ten coña co mellor puto podcast en galego do mundo nunca se fixera dende o país. Se hai alguén que chega ao podcast, o noso podcast Bueno Carallo Bueno, na quinta tempada, por un lado, mal. Porque, mal. Ou ben, porque cando descubres algo sempre pensas que ben, porque teño por descubrir case 100 capítulos. Non, a mecén non. No, canto. Deben ser uns 40 e algo. Pois fíxose longo. Sí. Bueno, moitísimos por Moitos, escoitar, moitos. ¿no? E algúns por ver na nosa canle de YouTube. Pero é certo que nos escoite falar en galego, un perfecto galego, con algunha catalanada, Bastantes catalanadas, porque... Puxen samarreta e cosas desas. Sí, levas aí camisolas medio do Barça e... bueno, en fin, esas que a xente que nos escoite en galego, pois chamaría a atención que estemos facendo o primeiro programa en directo en Galicia no Festival RIR de Allariz. Claro, na vila de Allariz. Que sempre nos acolle moi ben, e cando digo sempre nos acolle, digo acólleme a min. Bueno, agora acolleunos os dous, claro. Agora sí. Eu son o acoplado, son o máis un. Dixéchelo ti. Bueno, vale. ti insinuáchelo, é bastante máis grave. Correcto, pero é que é un festival de comedia, e cal é daqui os dous o comediante? Bueno. Ás veces ti, pero por norma, eu. A ver, se temos que falar de xogadores de básquet dos 80, gano eu. Correcto. Como era? Dimitris, como era? Xa non me acordo. Antivacinas. Antivacinas. Grande xogador. Chiste interno do Bueno Carallo Bueno. No, a miña relación co Festival RIR é coñecida por todos ou ninguén, pero podo contar en 20 segundos. Saudavante pola rúa, aquí estaban... Aquela señora, como lle chamaban? Eu vou por Allariz e son o alcalde. Páranme constantemente. Pero hai alcaldesa agora. Bueno, pues se non houbera, quer dicir... Serías ti. Un saúdo dende aquí a Cristina. Tamén te coñece a alcaldesa, ou? Coñéceme máis ela a min que eu a ela. Seguramente. Xa te contarei iso outro día. Moi ben. No, e viñen ao Festival RIR, viñen en calidade de conferenciante. Sí. A unha mesa redonda sobre os límites do humor. Pero que conferencia vas dar ti, Alberto? Pois por non favor, tiñan xente, non sei. Non me pero preguntes. a lista que eran 50 nomes e seguiron tirando para baixo. Falloulles David Amor, falloulles Robert Bodegas, Carlos Branco, Galloso, Pemán... Fallaron todos. Estaba unha lista ao final de todo. Bueno, e viñen. Moi ben. O ano seguinte viñen presentar a gala de clausura. Ah. E xa contaba con vir de xurado, que sei que son os que dormen no hotel. Ai, aí onde gastan o presupuesto. Pero non houbo sorte, e de momento estou aquí co podcast, e moi contento, Silvio, de que viñeras comigo. De poder dormir pero tan preto non hai que tocarse. Estamos tanto, moi cerca, Sí, gústame. Podes soltarme tamén, non... Gústame porque tamén hai que dicir unha cousa, é que recibiunos Galicia cun tempo increíble, un tempo moi galego. Propio. Mira, está entrando ahora mismo tu nai pola porta, ben tapada porque non debe chover apenas. Está claro, entrando, nin fai frío. Correcto, está entrando miña nai pola porta, despois falamos despois de miña nai, ¿no? Pero senta a tua nai, o sea, a miña nai vai no trono mostaza. Sí. Ela está facendo como que non escoita, porque xa sabe as trasnadas que lle facemos. Igual tampouco escoita, quer dicir. Sí. Ela... Sí, aquí está preparada esa cadeira para a nai de Alberte. Un aplauso para a nai de Alberte, véñame. Bueno, imos falar xa dela, así aforramos o susto máis tarde. O Bueno Carallo Bueno é un podcast que se fai normalmente en estudo privado. Estudo da miña casa. Na casa de Silvio. Sí. Eu sempre digo estudo para darlle un pouco de empaque, pero é o comedor de Silvio. Facemos o podcast no comedor de Silvio. Claro, é un loft, é así un espazo aberto e ali estamos, claro. Bueno, sí, é un piso pequeno. É un piso pequeno. É un loft, piso pequeno. Grande non vai ser en Barcelona. Loft, para que sone mellor, é un piso pequeno. Para cobrarche máis. Pero bueno, vive en Barcelona. En Barcelona non se pode vivir nun piso grande. Non sei se sabedes, xa vos lo digo eu. Está prohibido. Non se pode. Sí. Non sei que compartas piso con 25 persoas. Miña nai, das dúas edicións que fixemos ata agora do Bueno Carallo Bueno in live, veo a todas. Sí. En Barcelona foron as dúas. Colleu un avión esta mañá para vir a vernos. Chegamos a Allariz e miña nai, personas en Allariz. É increíble. Ti ves o que é? Está xubilada? A Pacita é a mellor, é a número 1. Bueno, a ver, a miña nai tamén viu a 2, pero claro, non iba a vir a Allariz.
A tua nai hoxe non veu. Pero está Hoxe non veu. en Barcelona. Bueno, pero que día que facer en Barcelona? Pois un venres cousas, de setembro. Pois igual traballar. Bueno, claro, miña nai está gobilada Govelada. e nótaselle. O ano govelar. Correcto. Sí. Bueno, e viúva tamén, entón tamén ten máis tempo libre. Polo que sexa. Hai menos atrancos a ese respective. Mamá, un bico, quérote moito. Vale. Vale, non te emociones, Igualmente, Isto gracias, é comedia, Bueno, intentamos, a ver. Festival rir, non chorar. Ainda que ese chorar de amor é bonito tamén. Quer decir, Pero non vai neste está festival. especificado... claro, está así, porque rir, festival de comedia, é rir sempre de risa. Claro. O sea, chorar de rir... Comedia máis rir e rir, claro. Eso decía Woody Allen, ¿no? Ah, sí. Comedia máis rir e máis rir, e menos chorar. Decía o en galego Vais tamén. enchendo isto, Pois mirade, eu viñen en sandalias, vale? É que Alberto veu preparado. Esta mañá, cando atopei no aeroporto del Prat, dixenlle, pero onde vas? Onde vas con eses pés? Mira. No, estás rindo de segundas porque non o quería. No, claro, é que non só viña así, Alberto. Alberto viña en camisola e pantalóns curtos. Ei, aí Pantalóns estamos, curtos. claro que sí. No, hombre. Boto no peito, o frío. Eso dixecho esta mañá, ao chegar aquí xa te cambiou a cara. En la bacolla, esa néboa... Están as uñas a piques de saltarme dos pés e independizarse, ir buscar un calefactore. Mi madriña querida, pero a ver, onte facía sol aquí, no? Non, Sí ou no? creo que non, Alberto. Antonte igual, no? É que non miro parte. A xente nova non miramos a tele xa. Non miramos a Eu parte. pregunteille a Alexa que tempo hará en Allariz, dixen. Que moderno eres. Sí, díxenlle. E el díxome que íbamos pasar algo de fresquiño. Pois eu Claro. viñen má arriba, viñen en camisola, pantalón curto, agora apañei un longo, pero bueno, viñen á vila dos outlets. Dos aules. Algo atoparei, no? Quer decir, pior estar en Anguieiros, na miña Os aldea. Anguieiros. Cólleme en Anguieiros e para topar unha tenda de moda, O en San Mamede de Grou. Ou en San que é a Mamede miña de parroquia, Grou, claro, correcto. que cada un ten... Eu son de Ourense, bueno, en fin. Ahora... queres un aplauso. Un aplauso para Silvio que é de Ourense. Llame. Eu, É que tú eres lucense así de fronteira. é o aplauso igual máis gratis que levou nunca, Sí. Eu son de Lugo. Un aplauso para Alberto por ser de Lugo. No merezo. Ainda que son case fronteira con Ourense, Sí. Eu estou en Montefurado. Coñecedes, non? Concello de Quiroga, Lugo, Galicia, Spain, Europe, living a celebration. Pero xa a fronteira con Valdeorras, eu de feito nacín no hospital comarcal de Valdeorras. entón Así un tires- pouco de Ourense son, Bueno, pero... Cuidado. Todo mentira, Ainda que no meu DNI pon que nacín na aldea, que eso é bonito, É Porque bonito. mentían antes os DNIs. As partidas de nacimiento non era onde nacías. Pois no. Decíanche... No, date conta que tiña como municipio Quiroga, Lugo. En unha renovación de carné, O funcionario dixo, bueno, pois hai que... un policía bo, que non é fácil. Ti pediche que cho cambiara e cambiou. E cambiou, non? Ah, pero E dixo, eso non é prevaricación O poñer angueiros. Digo, no. Angueiros non poñas, Anguieiro. Ser de Anguieiros e vivir en Cataluña non é fácil, Angueiros, Anguiros, Angoiros, Angue... Teñe dado ictos a personas, intentando pronunciar o nome da miña aldea. Pero bueno, antes de ir ca sintonía de entrada... Isto ainda non comezamos, Isto non é o podcast, Ou, Porque bueno. sabíades que viñades a un podcast todos os que estáis aquí? E todas. Podcast. Podcast. Eso- Eu ainda non aprendín a decir a palabra, A primeira batalla, podcast. Como? Ti tampouco, non? Xa contaba. A nai de Alberto di que tampouco, que non... Contigo xa contaba. O podcast, non din o podcast. Podcast. O meu pai dille a radio esa. A radio da hora, no, a radio da hora. Cando te fas patrón, xa simplificas. Entón, non dis podcast, dis a radio esa que facedes agora. Aparte, hai un artigo aí que non iría o a radio, que é un xiro que non sei por que lle pos. Meu pai dicía o a radio, claro. Eu puñera o a radio. Sí, que... Bueno, antes de empezar o podcast, como propiamente dito, vale? Isto é un prepucio, prefacio, prólogo. Estamos moi achegados como para facer esas bromas. Ai, Dios mío. Moitas grazas ao Festival Rir por traernos ata aquí cada podcast que hai en Galicia. Somos o único podcast que ven aquí a... É dicir, co fácil que era traer uns rapaces de Ourense. Que vivan aquí preto, claro. Que se xen de aquí e que máis barato tamén, non? Van a ver, eu de Ourense son, pero
Pero claro, decir, nos viñemos en Vivasa do Aire. Sí. Eu creo que Vivasa dá mellor servicio, que os que viñemos nós. Sí. Eu prefiro vir no Vivasa. No Vivasa non levas 12 horas que en Ryanair, Non levas a mochila nos pés, no Vivasa. Ostras, é que hai que ir, bueno, depende. Hai que ir encartao, hai que ir encartao e aquí sair... sería o Ampián. Ampián? Claro. Aí perdí. Bueno, que nota se queres de Lugo. Eu son de Lugo, correcto. Claro, que... Por certo, falando de... Mira, o meu micro chamase Monacor. Como pobo de Rafa Nadal. Xa estás perdendo o fío, Alberto. Perdí un pouco o fío. Veña, sí. vamos tirar a sintonía, veña. Grazas a todas e a todos por vir. Isto é Bueno Carallo Bueno, o mellor puto podcast en galego do mundo. Pois sí, o mellor puto podcast en galego do mundo, que evidentemente é un título auto-otorgado. Ninguén veu ali a Barcelona a dicirnos que somos os mellores. Xa nos decidimos. Quer decir, actitud. Hai que ter un pouco de actitud. Empezar... Como? Actitud. Discoteca Actitud. Actitude tamén podía ser unha bebida isotónica, Bueno. Que toma a chavalada ahora moi mal, Poderade e Actitude. Creo que na comunidade de Galicia, na comunidade autónoma Sí. galega, Galicia, onde estamos agora, conocedes? Sona vos de algo. Prohibiron a venta desas bebidas aos menores de 18 anos. Estou no certo ou... Eso é fake news, seguramente. Fake Alberto. news, no, creo que non serio, Pero A Xunta non fai nada. Prohibiu o Energizer ese. Home, non van facer non van facer Energizer algo. é unha marca de pilas ou é unha bebida desas tamén? O Energizer son pilas, Ah, son pilas, vale. Non son as do cuello, non. Pois pensaba que son era Duraceles. Monster. É que ahora a chavalada vai... Cantas marcas dixemos xa que non patrocinan o Festival RIR? Nin van patrocinar nunca. Café Candelas, para compensar, de repente, ¿no? Sí. Home, antes que Monster, beber un café Candelas, Imagínate tú no instituto a eses rapaces de segundo de la ESO que baixan o Monster como se fora augas ousas. Outra marca. Outra marca. É que... Menos mal que non traballamos na televisión pública. Pois en vez de mandarlle unha bebida energética desas, tómate un café Candelas. Con bien de torrefacto aí que pegue duro. Un carajillo. E vas a atender mellor o profesor. Pois Estás facendo apoloxía de que, Alberto? Do café. E o carajillo... E mira que eu nunca fun de café. Non? Dirás ti, entón que é o que che pasa? Xa eras así, de nervioso de inicio. No, Pobre da túa nai, é unha santa, por eso a estamos tratando tan ben, que senón... No, para quen non me coñeza, non estou baixo os efectos dos estupefacentes. Se acaso da droga, pero no. É menos mal, porque senón... Eu son así. Pero fala ti, Silvio. Ahora é cando eu teño que recompoñer este orden que Alberto destrúe, entón estamos nunha festival de comedia, no Festival RIR. Alberto, ti querías comentar un pouco os teus referentes do humor. Bueno, porque ti eres actor, ti eres un artista, home. Estánse me vendo pés, que hai unha planta. Unha uña do pé desa que quería fuxir, Veo o rexedor aquí a... Home, sí, Festival de Comedia. Eu quería abrir un debate. Se queredes participativo para con todos vos. E é que considero que o cine galego, estades comigo de acordo, ten moi boa saúde, sí ou non? Bueno, saúde ten. Decir, no. Series... Series, estamos falando de cine, Series, series xa falamos antes off the record, que desde pratos combinados non houbo nada. Nada igual. Ao nivel. Home, a min ocórreseme dúas augas quentes e unha que se chamaba do dereito e do revés. Esas saía un tal Alberto Montes. Correcto, sí. Estás falando das túas series? Sí, estou falando das miñas series. Non tes vergoña. Porque non fala ninguén máis. Bueno, porque deixaron de emitirse, polo que sexa. No, pero o cine galego, dende sempre xonxa, pois creo que afondou moito un pouco no lagrimeo, a emigración, o lume, moito lume. Hai moito lume no cine galego, moito lume. Todos arden e emigran. Tamén en Galicia, O sea, quer dizer, a realidade é esa. Pero non estades de acordo comigo que ao novo cinema galego faltalle comedia. Non hai comedia. Un pouco de coña. Non hai humor. Non nos sae. Temos ese humor retranqueiro que é moi autodefensa, pero tamén destructivo. Bueno, é un humor así, a contra, un pouco seguramente por esas realidades difíciles, ¿no? De emigración... Non hai torrente.
en galego. A ver, sería divertido imaginar a un Torrente como un comisario da Garda Civil aquí de Allariz, Hainos. Igual non hai que imaginar demais, non? Inspiración hai. Non hai un padre, non hai máis que uno, 7, galego. Home. Cantos leva ese home feita xa? 4, vale. Ben. Aí está, moi ben, claro. Se nota, chavalada, A última sacaron no verán. Claro. Home, que el vai ás vacacións os chavales. Home. El non saca película en marzo. El saca película cando cobra a entrada. A goder, Sí. Ten 4 fillos e vai ver unha película deles. Canto che costa o cine? 200 euros. Ten que pedir un préstamo, As palomitas van a plazo fijo. Eu teño unha cativa, ten 2 anos, estou enseñando a ler. Digo, lee, non vexas películas. Que me saes máis barata. As palomitas, porque non lle vale unhas, ten que comelas todas, As Como blancas todas? e as de cores. Pero ahora fan así mitad e mitad. Ah, sí? É máis económico. Acaban todas no chan, dame igual. A ela tamén. Pois non hai un Non hai referentes, que por certo, como te chamas? Perdón. Perdeu o fío xa, deixei de falar de Santiago Segura. Noa, non é un pouco trabalinguas, o de padre non é máis que 1, 3. É difícil de dir. Non é fácil de decir, Padre non hai máis que 1, 3. Que por certo falou Noa, pero podía falar miña nai. Outra cousa que estamos facendo promoción. Miña nai tamén é moi fan tamén lle gusta. desa saga. Sí. Miña nai é padre non é máis que 1, 3 e Dune. Tamén é moi fan de Dune. Como Sí, pode preguntar o que sea. Hai que ir... Pero ainda non a fuches ver? A 4. 4. Foi 4 veces, di. A vela. A primeira. Non hai exemplos. No. A ver, podeche gustar moito, pero ir 4 veces ver a primeira igual é un pouco... Home, cuidado. A cantas veces viche padre non é máis que 1, 1? Por exemplo. Esta sí que é difícil de decir, Padre non hai máis que 1. Nin o sabes. 2. Padre non hai máis que 1, 2 veces vista por ti, non? Podía ser, sí. Non hai exemplos de comedia. Agás, unha comedia recente, con secuela ademais, que é Cuñados. Cuñados. Que aí sí que estamos apostando un pouco pola comedia. E agora a secuela que Cuñados ou Cuñados? No, porque... Claro, tiña fácil, Tiña fácil, estaba pero claro, si en castelán queda mellor... Claro, Cuñados. É máis como máis inglés, non? Claro. Cuñados. Un guiri. Os cuñados en Galicia. Un guiri indo a Pontebella, ¿no? Un guiri de vacacións. Ali nos Viños, en Ourense. Aquí veñen ingleses. No. Algún é que non tedes moito piso alto. Eles gustalle moito... Non lles compensa. Como é? A un baixo non che veñen. Gustalle a barandiña baixa, sabes? A barandilla baixa sí, pero en altura. O cierre de Somier non lle gusta, sabes? No. A cancela non traballan a cancela, eles traballan o salto de altura maiormente. Xa pode ser o baixo moi bonito, de piedra o que queiras, pero se non se pode... que se abriu un conflicto por facer bromas con este tema. Chegou a Estrasburgo, non? Bueno, a Estrasburgo non sei se chegou, pero andaban aí enfadados. Sí, hai unha conta balear, non sei se sabedes, que fai reconto. Que fai un reconto de vítimas do balconing en tono de humor, sempre. Home, pero E o problema están tratando en Europa esa conta de Twitter. Non a masificación turística, non. Unha conta de Twitter, de humor. Sí. Festival Rir. Non rin con eso. No. Pero bueno, en fin, que amigos son do balconing, que por certo xa vai máis alá de, que decir, estánse apuntando máis países xa. Bueno, porque hai competición. É realmente unhas olimpiadas do subnormal, podríamos decir, porque está xa Gran Bretaña e países aledaños, é dicir, Escocia, Irlanda, traballan moito tamén, incluso países nórdicos parece que galan a compostura, pero alemáns, bueno, en fin. E como entrenan para o balconing? Contanos, Alberto, como é... Claro. E se bebes é dopaxe? O entreno do balconing é complicado, porque se entrenan moito, non hai moita opción ao entreno, De feito, é un deporte que podría practicar eu co pouco que me gusta entrenar, porque non hai opción. Non hai entreno, Non hai entreno, vas a tiro figo. Sí, tes unha sola ocasión. Efectivamente. En fin, que non hai cine de comedia. Eu boto a faltar... Porque eu se vou a referentes no mundo audiovisual de comedia, pois claro, vaiseme un pouco a península. Claro. Lamentablemente. A nivel de cine. A Padre non hai máis que 1, 3? Non. Teño que recoñecer, eu estou un pouco traumado, ahora sabredes por qué, porque
non foi a primeira, quizáis, pero foi das primeiras películas que fun ver ao cine. Eu sou un chaval, Aladín, foi. Eu sou un chaval. Vaya por diante. Un chaval que naceu no 1986. Un chaval. Por que torces a cara a ti? Que pasou? no. Sí, teño 38 anos, correcto, vale? Pero sou un chaval, quer decir, atacando a xente que ten a miña idade, eu sou un novo aínda, non? Bueno. Non me jodades agora o viernes, Aparte, recén cumplidos, quer decir. Bueno, cumprichelos en Ti agosto. tes 36, Eu teño... non cumplín os 35. Ah. É que teño 34. Tes 34? Claro, Moi mal levados. Non os parece, Moi mal levados tamén, Pero estas canas que peino non as peinan outros. Eu, quer decir, non... Este sempre funciona, Sempre funciona, É moi básico, Por eso non hai referentes do humor. Mamá, non aplaudas, ti, vale? Aplaudiu a nai e todo, madre mía. Non aplaudas que igual o gen é teu, sabes? O que está fallando aí. No, eu xa traballo o corte de asumir. Sí, o doutor asumir visitoute. O rapar todo. Pasar o maquineto. Pasar o maquineto. Corta céspede. Maquineto dianteiro da Italia do 90, non? Maquineto ou un DJ, Emiliano Maquineto. Un DJ da ruta do bacalao. Maquineto. DJ Maquineto. Gustanos moito este tipo de bromas, é humor interno, se non o entendedes, non pasa nada. Decía, non sei que decía xa, perdínme. Cine. Estás calvo, non? Cine, que estou calvo, sí. Cabrón. Perdón, catievada, perdón, non digades nunca tacos, Non falar mal, Vale. Airbag. Eu fun ver Airbag con 10 anos. Igual non estaba moi recomendada para esa... E xa entendía os chistes de farlopa. Bueno, é que... Ser galego, no. Pero decir que foi unha experiencia... E recordo ese filme como unha das comedias, para min, seguro que hai máis alguén da miña quinta ou máis maior, claro, que estará de acordo comigo que Airbag é unha das comedias máis grandes que se filmaron neste país. Ainda hai xente que fai bromas de películas de hai 30 anos, efectivamente. Bueno, 20... Que debe ter? Home, aí saiu Manuel Manquiña. Sí. Premio Rir, ¿no? Correcto, aí está. Llegando aí. O ano pasado. Xa sabía, pero iba a preguntar por se ti estabas alerta como claro, director, era para por a proba para se sabía. Para o director deste festival. Sí. Por se acordaba que o ano pasado lle dera un premio a Manquiña aquí. Claro. Efectivamente. Por si acaso. Pois sí, Airbag foi unha Airbag, unha das películas referentes. Airbag. A ver, que tes máis? Veña. Teño que recoñecer que Torrente a primeira. A primeira. Porque... Agora queda mal dicilo, despois do resto, Sabes pero... que lle pasa? Sabes que lle pasa a Santiago Segura? O que a min, como bufet libre dos hoteles, que non sabe parar. Non sabe. Torrente 1, 2, 3, 4, 5, Belén Esteban, Kiko Matamoros, Virgen Santísima aí. Guti saía, Guti. Imagínate. Non, menos actores... De todo. E co Padre non hai máis que 3, 1, que parece unha quiniela. Non hai máis que 3, 1, X2. Parece unha quiniela. Padre non hai máis que 1, 3, Las Palmas, 1. Pois eu marco a X aí. Que se lleva a castaña. Pero Torrente sí que foi, para min, transgresora, original. Sabíades que foi vendida a Estados Unidos e que nadie tivo huevos de facer a versión americana? Adam Sandler, non? Andivera detrás de intentar facer ese proxecto. Actor de méticas películas como Little Nicky. Referentes aquí, moitos referentes. Hai referentes, sí. Que a xente busque en Wikipedia, quer decir, nós tampouco podemos... A produtora é Madison, non? Sei que a produtora de él que fai todo este tipo de películas. Vale, que, bueno, pues vale. Pois moi ben. Xa dixen Torrente, Airbag, sí, e outra que me gusta moito, Días de fútbol, tamén. Bueno. Unha comedia tamén da que recordo con cariño, e diálogos desta de parodiar coa cuadrilla, cos amigos. E ti? Dime tes películas de comedia. Eu que sei, a verdade é que eu non teño tanto Todo sobre mi madre? De comedia, si, Volver, ¿no? Prado Longo? Sí, el libro de familia, ¿no? As Bestas. Hai humor aí, Pero non é galega. Ou si é galega. É que con eso hai debate, As Bestas é galega ou non é galega? Que marca a galeguidade? O director, a productora... Pero hai humor aí, sí. ¡Francés! ¡Francés! ¿Cómo é? Que me dijiste? Hai un pouco de humor aí, Bueno,
Peliculón. Non lle fixo tanta gracia a todo o mundo, digamos. No, a todo o mundo non lle fixo Ao moita francés gracia, non- non lle fixo moita polo que gracia, sexa, moita non- gracia. A todo o mundo, e incluso, bueno, en fin, non quero ese xardín, Sí, non entramos, pero é que hai que acabar as 8, Sí, Eu se sí. non falaba deso, pero pero podes falar, ainda temos tempo, non Non hai que a a mí Audiencia gustou- Nacional hoxe a non mí abre. No, gustoume moito a película a min, As Bestas, de verdad. Fora coñas. Fora coñas. Moi ben. O can moi ben, Que se fala pouco da... No, Pero é que... o can interpretou ou fixo de si mesmo? No, o can, joder, o can fai un papelón, Está Papelón. aí, ben, mal, tal... No, é que... Claro. Hai actores en España que non traballan como ese can, Non queres poñer nombres, Podo poñer nombres. como por exemplo, O reparto de élite, de arriba a baixo, enterito. algún se salvará, home de élite. Non están á altura dese can. Ou outros cans da historia do cine como... Rex, un policía diferente. Total, Claro. buenísimo, can. Polisei. Un can de 10. Home, Cantas temporadas fixo ese can? Ese can ten máis cartos que todos nós. ten máis cotizado na seguridade social que a ti. Ti sabes que 7 temporadas cotizou máis que eu, pero vamos, en 2 vidas. Ti sabes a envidia que me dá a min o can de res? Que lle morría o dono e el seguía aí pa diante, Daba igual, poñalle outro e valía yo mesmo. Tiña Eso é vocación. un profesional. É que o pastor alemán é un can fiel, é un can... Un can. É un can... A min disme... Pero ti tes un pastor alemán al verte. No, eu teño un bodeguero andaluz. É o máis contrario a un pastor alemán posible. O meu entra no epígrafe de can por un medio 500 gramos. Dorme máis que a ti o can. Dorme máis que a min, sí. Ahora, claro, é que Agora, bueno, eu estou dormindo pouco xa que xa se me ve na cara, ¿no? pero Alberto, eu teño que anunciarche algo. Ojo, cuidado. Anuncio. No, no, cuidado. Isto é moi serio, Eu ano que ven igual durmo menos co teu can. Por qué? Porque Porque vou ser pai. ¡Va a ser pai, por favor! En que xardín me metín, Alberto? Ti que xa eres pai e que No, 4 anos ten a túa cativa e xa... O que esta xente non sabe é que está aplaudindo o final deste podcast. a semente. Menuda traballeira se che ven en riba, amigo. Pero, Alberto, ti vas recoller o todo o que facía uno podcast para Eu voume a técnico, ti vas a encargar Eu vou encargar de de enchufar todo, toda esa cablería. os cables, todo eso, ti lévalo... Sí, porque aí é como nos avións. Hai moita botonería, pero van dous, Sí, Quer vai decir, solo, isto vai solo. Eso non se fai falta FP. Con ter o segundo da ESO... Isto decíalo nas entrevistas de traballo non che va moi ben, Bueno, eu... Isto non fai falta FP. Non desanimes que fan falta nenos, aí está. Aí No, está. se eu non desanimo. De feito, empezamos a facer este podcast cando naceu a miña. Sí, pouco despois, ademais. Chamouse... Tiña 6 meses a tua filla. Chamouse Bueno Callo Bueno por non poñerlle válvula de escape, ¿no? Ou sí, era o psiquiatra, El psicólogo. patio de mi recreo, ¿no? Silvio, faime caso, ¿no? Silvio, Quero falar sálvame cun de adulto. Estou canso de cambiar cueiros de chapapote. Estaba ben. Bueno. Sí, foi así, no 2020. 2020. Eu teño unha cativa de 4 anos. Hoxe pai calquera, Sí. Quer decir, a vista está. A se ti e eu podemos, Claro. a verdade é que é unha mensaxe de esperanza, Claro. de repoblación, non? Efectivamente, como di miña nai, faltan cativos. faltan De feito, chavalada. deberíamos vir a telos aquí. Non a Xa. Llariz en concreto, pero a Galicia ou Pero das unha circunstancia rural. que estamos con dúas catalanas, igual a elas non lles, por lo que sexa, non. Bueno, pero hai que eu aínda confío en seguir sin convencelas de. En que vai ser imposible, pero ti confías que Claro. que igual a Llariz non, pero Pero quen sabe, ¿no? nunca se sabe, Home, igual sacan aquí unhas oposicións aquí no Concello de Allariz é o que non. Estudiar é o futuro. Non. Vas quedar en Barcelona, efectivamente. Imos ver. Imos ver. O caso é que eu non chego a dar consellos, vale? Porque non me gusta dar consellos, se non mos piden menos. Mami, pero eu quero que me orientes. Ti xa te lanzache, ¿no? É dicir, xa está pedido, O que? o xa está o pedido feito. Se, home, xa está. En Amazon. Xa está no reparto, sabes? Cando che sai o reparto, está en xa está reparto. ali... Xa está. Cando chega? Cando é a data de entrega? Está a finais de noviembre. Porque a veces venche antes, cando non estás na casa. Eso... E jódente vivo, E chámante por teléfono tamén, non? Oye, teño aquí o paquete, pero onde está usted? No, deixa yo os do bar.
Home, un fillo que non lle deixen ordobar. Xa me vais a ir bebendo de pequeno. Eu fago moito eso. Deixao no bar. Pero ca fillo, é fillo. É fillo. É fillo. É fillo. A ver. E vais a chamar Brais. Brais. Non me galego, eso sí que o gañei. Brais. Home, costou aí debate, Brais Falcón. Home. Lateral do Celta. Sí. Moi prometedor. Fai unha tempada boa, pero lesiónase. E nunca máis volve xogar ao fútbol. Vai ao Compostela, un par de niños, o Vero Boquete. Básicamente o Maicar, a xogar no Maicar. Vai xogar ali Fútbol Club Maicar, polas noites, na penumbra. cubatas pa baixo, un detrás do outro, acaba no Rápido de Bouzas, e despois de monitor de spinning, De spinning. nun polígono industrial que vais de en pillo. Silleda. Moi ben. Esa Pero carreira de Brais, spinning de Brais. de Brais Falcón. Iria non vai ter a tua filla? A miña Iria Fon. Iria Font. Sí. Claro. Eu puxen o apelido da nai porque eu sou máis listo que vos. Por qué? No, por mira, Porque foi así. por compensar, Por compensar. Por compensar. Bueno, iría ben. Iría ben. Font. Iría Fon. Font. No, a miña En catalá, Eso é, Font. no, poeta. Podía vir aquí a recitar. Ah, sí? Sí, poeta, cantautora. Cantautora. Diñeiro todo. Se tú que Vai queres... nos sacar de pobre, xa verás. o que sexa para non traballar, Gobilao desde que naciche. Vai seguir a estela de seu pai. No, decíache que xa ti estás posto Sí. para novembro, non? Se non teño mal entendido. Novembro, decembro, sí. Novembro acabas o podcast. Para sempre. Pero quero dicir que eu cando me plantexaba ser pai, o que facía é verme noutros, é dicir, se el puido, entón eu quería me ofrecer, pero como xa estás, pues, Claro, xa non che eu fai xa falta. teño o teu exemplo de que poder pódese e incluso se pode facer un podcast cun colega. Ah, claro que sí. Claro. Valo querer facer. É dicir, ahora igual vícheme moitas horas hoxe, pero vai chegar un día Home, hoxe... que me vas botar de menos. A ver, hoxe non te vou botar de menos porque saímos ás 6 da mañá de Barcelona. Sí. E o podcast de verdade non é isto que estades vindo hoxe con nós, senón é todo o tempo que pasamos dende Barcelona, todo o despois dende Santiago. Eu xa estou un pouco farto de Alberto. Este señor xa vedes un pouco a intensidade que se gasta e claro, e a comedia e tamén que sempre é increíble. Cando ven a miña casa non lle dou nin café. Dolle un café, estás jodido. Gravamos sempre 4 ou 5 da tarde, insoportable. A súa nai, tendes aí para preguntarlle? 4 ou 5 da tarde me fai ir gravar, Hombre. Jódeme a siesta, a un actor, Pero ti, traballar, que? Eu traballador non podo ser, pero non porque eu non queira, por destino. Como Bustamante, non? Exactamente, 2 hombres e un destino, ¿no? Eu nacín en agosto, por eso digo dos 38 recén cumplidos. O día 15. O día 15. O día menos laborable do ano. ¡Claro! É ¡Festa que- nacionale! Madre mía. Igual foi, non sei se foi en honor meu. Foi despois, é festivo despois de que nacer eu ou xa era de antes? Xestionou aí a túa nai. A Pacita meteu ali uns papeles no concello. Nacín un 15 de agosto. Sí. Super festivo. Venres, ademais, pola tarde, a hora da sexta. No, pues, Eu nacín un martes así, para pasear. Xa cheguei a pasear. Bueno, pues ti xa Cada un- preparado po día seguinte. Claro, e traballar. Mércores pola mañá a funcionar, pero eu xa nacín, chegou o fin de semana e aí sigo. E aí sí que no fin de semana atrapado. É que tamén se traballamos todos. Naciches en festivo de puente. Nacín en sí, correcto. Claro. Dinlle aí un bon descanso Que- a miña nai. Explícase todo agora. Eh. Bueno, Alberto, eu trouxen hoxe un xogo, se Vale. queres, despois sí. acabamos falando de Allariz e a ver se molestamos a alguén do público que así, porque claro, a hora da sexta non é, pero igual. Falles creer que imos falar con eles que eso incomoda muchísimo. Claro, é por eso. Entón están xa pasan o último Pero que rato si atenderon a hora puxéronse todos nerviosos. Efectivamente, Claro, é que trouxenche un xogo. Veña. Todos podedes xogar. É unha dicotomía na que temos que escoller entre todos se o nome que vou dicir trátase dun perfil ou de outro. Se trata dun membro de Democracia Ourensana. Sabedes ese partido? Un partido, conocedes, non? Sí, que sei que... Sí, sí. La que se avecina. Sí, ese, bueno, vos sabedes mellor que a nós. Debe de saber. Ou un xogador do Ourense. Vale? O sea que adaptamos se trata dun lado dun político de Democracia Ourensana ou dun xogador do Ourense. Bueno, político. Bueno, Un de Democracia Ourensana. eso.
Bueno. Correcto. A ver, dixen Ourense, nota para claro, estamos na Café, provincia. para moi cafeteiros. Sí, a Unión Deportiva Ourense, o Ourense Club de Fútbol tamén o incluo, o pabellón, bueno, non entremos, que tal. E tamén a extinta Club Deportivo Ourense. Veña. Todos os ourenses, puxenos aí. Imos xugar, teño como dindo público. Se ti se non sabes, pregunta. Eu se non sei, pregunto. Ou se pregunta a todas. Correcto. Veña. O primeiro nome que che vou dar é Francisco Lorenzo. Wow. Ostras, empezamos fortes. Francisco Lorenzo. Empezamos fortes, Dalle o fútbol. Francisco Lorenzo podía ser protagonista dunha telenovela. Francis Lorenzo. Francis Ford Coppolas. Claro. Como dixeche? Francis Lorenzo? Francisco Lorenzo. No, Francis Lorenzo era... Molaba, pois pode acabar en Democracia Ourensana. ten todo o perfil, a verdad. Francisco Lorenzo. Sí, Francisco Lorenzo. A ver, a xente que pensa... Democracia Ourensana. A ver, quen cree que é membro de Democracia Ourensana? Que levanta a man. Igual alguén non sabe, Dous, Mira, aquí hai algunha man... Xogador do Ourense, en calquera das súas... Está bastante empatado, Está empatado ali o fondo. Voume lanzar, porque creo que sendo a primeira, eu vou razonar un pouco, sendo a primeira non vas ir a coña de membro de Democracia Ourensana e vas ir polo fútbol. Co cal, digo que Francisco Lorenzo, Foi? Mira, eso xa é... Foi, Tempada, 1982-1983, xogador extremo dereito do club do Ourense, Club Deportivo Jácome. Do Ourense. Do Ourense. Pois, Alberte, Francisco Lorenzo é concelleiro de Democracia Ourensana. E había quen o sabía, leva temas de urbanismo, vivenda, igual que che pode arreglar ali algo. Moi ben, sí. Toma todo o tema de... Sí, vou ir falar con el. Sí. Ten Twitter. Ten Twitter, non sei, a verdad. Coñecen Twitter, eles. Sí, sei que a teñen. Vale, 0-1. Bueno, 0... Houve quen acertou aquí. Bueno, xa... público, sí, perdón por seguir unha intuición... Bueno, pero no fondo ali fallaron uns cuantos, que témolos apuntados. Bueno, fin, veña, a seguinte. Hai 10, así que... Hai 10, carallo. Prepárate. Lume. José Pérez. Veña. José Pérez. Clarísimo, José Pérez, defensa central. José Pérez. Sí, xogador. Dianteiro actual da Unión Deportiva Ourense. Bueno, defensa a veces nun entreno, se acaso. Tempada 24-25, busqueille o valor en Transfermarkt. E vale... Nada. Bueno, nada. Non vale nada. 2.000 Espero euros. que meta moitos goles. Non sae nada, non lle estimaron. 0 euros. Valor... Podémoslo ficharnos po podcast logo. Pois que veña aquí. Que entre José Pérez. Sí, no. Verás José Pérez e poden entrar 5 personas. A ver, igual aquí xa hai algún José Pérez. José Pérez. Igual xa está dentro. É como eu, que o meu can chamase Paco, e cando vou con el paseando por aí, chamo por el, xíranseme todos os camareros. E digo, no, estou chamando ao can, verdade. O can, sí. Quer decir, vale, José Pérez, moi ben. José Pérez, entón ahora... E non ten nome, non é José Pérez Junior ou algunha fantasía, é José Pérez. A ver, é ben básico, Tanto non sei, así bueno, que... Vale. Podemos poñer un mote dende aquí. Non sei. E que tamén é un nombre tan insulso ata para poñer emotes. Seguinte, veña. O terceiro, Javier Labrada. Javier Labrada, concelleiro, Javier Labrada. Sí, que querese aquí... Sí, moi amigo dos seus amigos. Dime unha concellería así por un área. Deportes. Javier Labrada, Deportes. Pois, efectivamente, Javier Labrada é defensa central da Unión Deportiva Ourense. Javier Labrada. Gústame o nome. Ten nome de ministro. Javier do PSOE, Do PSOE. Javier do PSOE. Do PSOE de Madrid. Claro. Javier Labrada é como de Madrid, de muy pero de Madrid. de castellano total. Yo soy de Madrid. ¿No? Que si los gallegos tenéis mucho acento. ¿No? Ese madrileño repelente, ¿sabes? Ese madrileño... Bueno, xa sabedes, este verán falouse moito dese tema. Non quería tocar, pero... Puxemos los feros, Me cago en Dios. Que veñen aquí e pensaban que no... Bueno. Bandeiras de Madrid co prohibido. Eso aplaudo eu cas orellas, Eso foi fantasía, Bueno, que ti ves de Cataluña, claro, vimos un poquinho encendidos, claro, con eses Tampouco podo cuspir moito para arriba, Sí, pero tamén vimos nós, Pero bueno, en fin. ¿Cómo era? Javier Labrada. Labrada, moi ben. Veña. Bueno, levas un acerto, Alberto, Veña, a ver se aprobas. Vamos. José Ignacio González. Hostia, este non era presidente da Comunidade de Madrid. Este roubou muchísimo, ¿no? Este encheu as petoadas
Fuerte, eh? Tamén houve un xogador do Celta que se chamaba José Ignacio. José Ignacio, sí, Claro, grande, entón, do claro, Logroñés. aí- Que pelazo tiña moi bon, eh? Medio centro, Sí. verdad? Claro. Buah, un pelazo tiña, parecía que levaba un casco posto de moto, eh? Bueno, igual levaba. Que pelazo, Dios. Pelo. Que envidia. Que envidia. Dios. Peinaba, Tiña moito peinaba. pelo, eh? Buscade José Ignacio. Tamén xogou no Celta. Sí. Sí, José Ignacio, moi ben. Que dixeche, José Ignacio González? Sí. José Ignacio González, joder, que fuche a goder, eh? Claro, é que- Son ben básicos os nomes, eh? Bueno. José Ignacio González concelleiro. Ou membro, simpatizante. Concelleiro do Concello de Ourense por Democracia Ourensana. ¡Vamos! ¡Correcto! ¡Vamos! Veña, Dous, que dous. te animas ti só, eh? Vamos apuntar os paus. Levo Vale, dous, pero non? non me mires o teléfono, que te vexo aí xa co... No. Estás aquí xa a punto de facerme a trampa. Aparte non levo gafas e teño astigmatismo. Hasta matesmo. Vexo aí as caras medias piseladas. Piseladas en 2K. Exactamente. Alberte. Dime, Silvio. Hugo Sanz Pérez. Aquí hai fantasía, un pouco de fantasía xa. É que, a ver, o O Pérez... Hugo da fantasía, Sí. pero aí vas a xogar, creo. Xa non sei se me quere goder e como sabe que eu creo que A me ver, quere querer goder, quero, claro. xa non me gode. Non me gode. Estás me entendendo, non? Eu penso, quéreme goder, e el pensa Que me quere goder. o quero goder. Goder. Entón xa non me gode. Entón é xogador. Explícome. Perfectamente, verdad? Xogador. E dime algunha fantasía máis. Mira, eso é moi novo, Hugo que? Hugo Sanz Pérez. Hugo Sanz, neto de Lorenzo. Criouse en Madrid ata os 16 anos, pero como estaba ali mantendo moito disturbio, Volveu de Dios, vivir coa abuela a Ourense. chamaron a hermano maior e non houve maneira, dixo, te vas con tu abuela, vaste ca tua abuela, Asunción, A ali antonomasia. pa Ourense, fai as probas, que está xogando aquí no Alcorcón, e non te queren por barullero. E mandárono coa súa aboa que xa está ata arriba del, que non sabe que facer con el, co chaval. Pero como empeza a xogar medio ben, en primeira ref, E coincidiu con Brais Falcón ou non? e con Brais Falcón vai coincidir porque aínda é novo e vai poder acoller Claro. o novísimo, Novísimo. Brais Falcón Claro. e gastaría algunha nova Alberte, lateral esquerdo do Ourense Club de Fútbol. Correcto. Vamos. Valor de mercado 200.000 euros. A abuela está contenta. Hombre. No, como me cambiou a vida. A abuela igual non está tan descontenta, Oye, Hugo Sanz, vai ripar a Yaya aínda, Moneses. Moneses. Moi ben. A ver, cantos quedan? Quedan a mitad. Veña, va rápido. Veña, Pablo Corzo. Pablo Corzo. Maravilla de nome, Pablo Corzo. Pablo Corzo, sí. Pablo Corzo. Ciclista do Euskaltel, Sí, podía ser calquera cousa. Tenista. Pablo Corzo ganou a etapa de Ourense, Termal, Manzaneda, Tiñen que bañarse no medio da etapa Que tamén. tapón, por certo, Perdódeme, que etapa, Fua, que ven a dormín. Veña, Alberte, que nos botan que se nos fan as 8, Dormínamos... No, pasou por Montefurao, por certo. Fixeron un plano de dron aí, moi bonito. E Pablo Corzo iba aí no, Pablo Corzo. na grupeta. Pablo Corzo, moi amante da bicicleta, máis do almorzo de despois. Pero, democracia ourensana Momento. A ver, é Estou que... poniendo un pouco de contexto a Que lle gusta almorzar, estás dicindo. Gusta moito, porque a xente non fai bicicleta, ben se lles ve que non fan bicicleta pola bicicleta. Pablo Corzo. Porque ninguén fai bicicleta pola bicicleta. Fan bicicleta porque despois van comer un churrasco. un almorzo que digo, e esta xente xanta despois. Que están ás 12 meténdose un matraquillo aí, digo, e ainda van comer despois. Pablo Corzo, Alberte. Concelleiro. O sea, ciclista... Xogador. No, esto xa é trampa, Xogador do Ourense, buenísimo, Pablo Corzo. Pero non quita que colla a bicicleta entre semana para ir dar unha... xogador. Catro, mira. Actualmente xoga no Barbadas, estivo no Club Deportivo Ourense e na Unión Deportiva Ourense. Moi ben. Veña. Va, Daniel Rey. Daniel Rey. Veña, rápida, veña. Daniel Rey, o seu soño ser cantante de orquesta, pero aínda non poido... Ir ao T, non? Ten un hobby aí, ten que renunciar a iso porque a política é moi absorbente. Entón, E moi fan de Aitana, non? vaya karaokes, ninguén pode negar Político, que se enchispa un pouco no karaoke e dalle por cantar Pablo Abraira, Gavilán o Paloma, pero pola mañá está no Concello, claro, No Concello de... de Ourense.
Pois, efectivamente, está no Concello de Barbadás como concelleiro de Democracia ¡Ole, Ourensana. veña! 5! 5 xa! Bueno, xa aprobaches. Ahora se te pode relaxar. Veña. Ahora fantasía. Últimas, va. 3 últimas. Veña. Temos ao señor Antonio Fernández Martín. Antonio o señor, ¿eh? O señor. O señor. Eso Antonio sí. Fernández Martín. Joder, que... Madre mía. Pode pensar en posición Antonio ou en Fernández Martín, ou que consellería. magistrado del Tribunal Supremo. Sí, Este non quere amnistía, de la sala de lo Este penal. non ten nome de querer a Puigdemont. Este e os outros tampouco, Vindo entroido de Laza, Non o vexo eu moi flamenco nese respective. El flamenco é Xogador. É concelleiro na área de seguridade cidadá de Ourense. Relaxeime. Ollo, é cinturón negro de jiu-jitsu. Oh. Dache unhas hostias, quedas con elas. Como se non fora pouco ser de Democracia Ourensana. Sí. Para meter medo, Ainda por riba cinturón negro, Bueno, Que madriña, non é o azul, é o negro, Negro, Niga. Negro deixita a ti se che dá un... Veña, va. Veña, os dous últimos. Fernando Currás Gallego. Fernando Currás, home, sí, Que? Futuro Balón de Oro. Fernando Currás. Futuro, sobre Fernando- todo futuro, Home, sí. Con Brais Falcón están ali... Sí, Sí. é o futuro do fútbol galego. Estáse falando en todos os medios. Sí. Os digitais van cheos con Fernando Currás. Sí. Que é un grandísimo dianteiro. Non tes nin puta idea. Tempada Alberto. pasada marcou ¿Cuántos? ni máis ni menos Era de que marcar él, 47 goles centígrados. Fahrenheit. Fahrenheit.jpg. Sí. Bueno, o que chaman un auténtico killer. Un killer. O killer de Ourense, chamanlle, O killer. O matador. O killer de Ourense, correcto. Futbolista ou político? Futbolista, claro. E cara cando dices, concelleiro, claro. Futbolista. Bueno, foi xogador do Clube Deportivo Ourense e actualmente é o presidente da Unión Deportiva Ourense. Home, A ver, claro. Futuro Balón de Oro. Futuro, igual xa ten 50 anos, pero... Último, veña. Veña. Último. Aníbal Pereira. Aníbal Pereira. Sóname, Sí? Quéreme sonar, Aníbal Quéreme Pereira. sonar, Onde xogou? Non xogou. Dá xogo, Ah? pero non xogou. Entón que concellería? concelleiro. Eu creo que me sigue en Instagram, En Instagram vai te seguir, Eu sí. creo que me sigue en Instagram, Vou ter un DM esta tarde, Cuidado, Aníbal Pereira. Aníbal Pereira. Alberte, Aníbal Pereira, resposta final. Aníbal Pereira estivo en os Xogos Olímpicos de París, Facendo Nadando ali no río, que estaba limpo. O triple salto, Aníbal Pereira, Aníbal Pereira. Aníbal Pereira, se dis a un neno, invéntate un nome. Aníbal Pereira. Concelleiro de Obras Públicas. Pois Alberto. De deportes. ¿Cómo? Perdón, que me equivoquei, dixen decir, foise má cabeza. Concelleiro de Deportes, A ver, aquí Aníbal Pereira Aníbal Pereira. é o concelleiro de deportes do Concello de Ourense, pero foi xogador do Club Deportivo Ourense. Bravo, claro. Amén. Bravo. Así que medio punto, aí Bravo. medio punto. Por que non me dixeche eso? É que chivoume Sí, pero él non sabía. chivoume a resposta, era moito Claro. po Hai que ter susurre. moita Non, lectura de la región para saber esa, Claro. Hai que andar aí o día, claro. É que pedía de moito susurre e non houbo xeito. Bueno, a ver, eu, se queredes seguir coñecendo que nos aconteceu no verán, porque non falamos nada de... Non. falamos nada de... Eu non son xogador profesional, pero sufrín unha fractura da base do quinto metatarsiano Sí. e non lle fixeste descaso a isto, Bueno, que tampouco importa Estive, moito. pasei o mes de agosto co xeso no pé, Non é a peor cárcel de todas, As vacacións Todo Dios bañándose, e ti tamén, pero cunha bolsa de plástico. e eu cunha bolsa de plástico efectivamente. Ti igual co resto, pero Quer decir, calor no pé. se tedes unha lesión Papel film. con xeso, papel film, a bolsa no. Por moito que lle poñas unha goma e apretes ben, non Eres experto ahora en... Colle Pase como os congelados. colle humedad e despois pesa a Dios. Non hai quen poida con ela, sabes? Está ben. Que preguntarás, como che pasou? Foi moi, quer decir, Tú estabas practicando un deporte de risco, estabas... claro, eu quería explicar, vin a unha muller maior, deronlle un tirón de bolso, corrían detrás do ladrón, ou vin un carro dun neno que iba a caer a vía do tren, eu tirei, camiñando. Camiñando, torcín o pé, co carallo. Pero no río. Se coñece que Foi no río, non? Foi no río, sí, foi no río. É que non ter vergüenza, é que estabas bañándote... Nin na auga foi, quero dicir, foi chegando ali, fágome maior. Eu vou non asumindo, que me fago maior xa. E hai algunha relación entre esa lesión e que viñeras en sandalias aquí a Llariz con mínimas de 11 grados para esta noite? Que son gelepollas. Ah.
ese é un pouco o resumo. Para que non me coñeza, É unha carta de presentación. Comezamos dicindo que éramos o mellor puto podcast en galego do mundo. sí, Acabamos dicindo que eres gilipollas. Qué bonito, ¿no? Qué bonito, ¿no? A Pacita fanlle gracias sobre todo as bromas que Que van contra min, ¿no? Sí, sí. Aguantou moito esta muller tamén, Sí. É dicir, tedes que saber que vos estades aquí unha horiña comigo, Ela leva cada un pa súa 38 casa, anos. pero ela leva comigo 38 anos, aturándome. Vaya paciencia. Eso, cuidado, non hai premio Nobel. Eu son cinco tempadas e xa 5 tempadas, pero claro, ela leva máis tempadas que LeBron James na NBA, O sea, bueno. Efectivamente, é a LeBron James da Terra Cha, chaman a miña nai. Sí. É por qué? Por as asistencias que dá. É moi Leva toda a vida dando asistencias. vai ao rebote ofensivo. Como todas as nais. Bueno, na vindeira edición falaremos de... Que se nos curto, que volver. Fíxose nos curto, eu seguiría, pero hai unha Temos que cumplir. Hai unha mesa redonda agora. Un coloquio. Perdón, un coloquio. Coloquio en nome de señor maior. Coloquio, O señor o coloquio que señor vive ali ao lado do bar. Ou un manqueime no coloquio. No, hai É un sí, como un hueso da... un oso aí. O oso coloquio. O músculo, mira, toca o coloquio. O coloquio, mira. Toca Coloquio. o coloquio, Ou onde levas os cativos, o coloquio. O coloquio para que aprendan claro. cosas, ¿no? E a hora de ir acabando, ¿verdad? Sí. Sí. Bueno, Silvio, oye, un placer, Vémonos en Barcelona. Vémonos ahora un ratillo tamén, Home, sí. É dicir, ainda estamos aquí. Bueno, pero isto sabes queda grabado, a xente consumeo. sí, correcto. O siguiente pois será na casa, claro. O seguinte será na casa, que xa sin Xa, vos... a ver, se queredes vir, estades invitados. Non cabedes todos, Sí. É dicir, Non é un piso pequeno. poder vir algún... A ver, podemos cobrar entrada e sacamos aí un... Bueno, mira, na tua casa. Sí. Pero tamén que caben 6 personas. Bueno, pues hai que sacar fora o caben can. 6 pagan, Se pagan, entran. Home, sí. Xa somos cataláns, viste? Somos cataláns, Que logo se pega, é que o cuartiño xa se sabe. Claro. Cando se saímos ahora tomamos algo, como somos cataláns, deixámonos convidar, vale? Nós non peleamos na barra ali por pagarnos. No, non somos xente pacíficos. Que eles que... Pago eu? Paga. Paga. Non... Adiante. No, en min non vas a topar un rival, vas a topar Sen sempre problema. un amigo. Un amigo. Un aliado no feito de que ti pagues. Un aliado en que, exactamente, eu bebo, ti pagas, todo ben. Que problema hai aí? É un bo eslogan de vida, É que sentavos mal, que pague eu. Pa que fadervos sufrir? Pero a xente que paga. ofrécense unhas hostias, Claro, é É que... que... Eu E para como pensas que comezou ali a guerra en Israel? Pois probablemente porque... Por pagar. Por pagar unha ronda. Claro. Mal. Non vou pagar ni unha ronda esta noite. Por si acaso. Eso é unha amenaza, É unha amenaza, correcto. Bueno, pois xa está. Ata aquí o bueno carallo bueno Vale. de hoxe Un en Allariz, placer. no Festival RIR. Moitas grazas a todos por estar con nós. Nada, e se queredes pagar, veña, agora, a pagar aí uns cacharros.